As rúas de Pontevedra enchéronse hoxe de xente, de bolsas e de descontos. O motivo a celebración do Black Friday, unha xornada de saldos que ninguén se quiso perder. Quero comprar uns zapatos para fin de ano e nada máis, o sea, vou aproveitar. Sí, pero bueno, tampouco sin moita ansia, non? Porque ou compras moito para que che merezca a pena ou xa hai descuentos en cousas, xa hai descuentos antes, despois xa volve a haber. Esta é outra trampa máis, para que compremos e compremos. Bueno, a ver, póñenche un 20 como moito, non, bueno, polo menos no que eu merquei. Bien, bastante bien, bastante bien. Hay algunos mejores que otros, pero bueno, no nos podemos quejar. O produto máis demandado neste venres negro foi a roupa, aínda que houbo moitos consumidores previsores que aproveitaron estas rebaixas para mercar xa os agasallos de Nadal. A ver, ropa sí, porque luego al final cuando acabas yendo a las tiendas pues vas encontrando algo que te gusta y como está barato pues lo compras. Eu nunca compro ningunha rebaixa se non é a tiro fixo. E ademais, pois eso, é que xa me queda para o Nadal. Ropa, más o menos. Y bueno, y regalos de Navidad. Igual regalos de Navidad así para casa. Ropa e xoguetes, porque va por regalo de Reyes. Con tanto desconto a máis de un, resultalle complicado controlarse a hora de gastar. De media, cada pontevedrés deixouse neste venres negro uns 150 euros, aínda que, como sempre, hai excepcións. Mucho, más de 50, sí. Pois hoxe ahora levo 100, te llevas a 150 ou así. Yo no, porque creo que, no sé, gastar por gastar, no. Yo pensé que hai outras cosas máis importantes, por lo menos para mi forma de pensar. Unos 500 euros por aí, máis ou menos. Ides forte, os? Sí, bueno, hai que gastar os cartos. Eu levo aforrando 5 anos para este día de hoxe. Unha celebración que naceu nos Estados Unidos, pero que é xa unha tradición na nosa cidade.